Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Os Blues Broas. Moldiño, fixen -3 no campo de golf. Son mellor que a Panger Boots. Non che prohibiran a entrada en todos os campos de golf da cidade? Prohibir a entrada é unha afirmación moi categórica. Eu prefiro pensar que me puxeron en pausa. Atopei un sitio novo. E onde está exactamente ese sitio do que falas, Stevie? Meu, no mundo hai dúas clases de pans. Os que usan o parque infantil do barrio como campo de golf e os que se esfuman a fume de carozo antes de que te cabrees. Escoita, ortopedia. Son Osmar, señor Max. Como sexa, como supoño que xa sabes. O regulamento da comunidade proíbe xogar ao golf no parque infantil. Non é iso. Tedes un mes para buscar outro sitio onde vivir. O que, señor Max? Non é tan grave xogar ao golf nun parque infantil. Non podería conformarse con poñerme unha multa absurda. Recoñezo que poñer unha multa absurda é unha boa maneira de iniciar unha conversa, pero non é por ti, Osmond. Todos temos que buscar outra casa. O noso querido edificio vai ser derrubado. Van derrubar? Sí, recibín hoxe esta notificación do Concello. Van tirar con el para construir unha estrada que leva ao vertedoiro. Nin que fósemos lixo. Pero este lugar é como o meu fogar. A couga aínda non o derrubaron. Mira, é a construtora Emmental, unha empresa propiedade do señor Benny. Construtora Emmental. Benny é un chapuceiro, pero non é caro. Non sei se teremos moitas posibilidades, meu. Stevie, un discurso conmovedor abrandará o corazón como se fose manteiga. Terá en conta as nosas palabras. Ai, era o que me faltaba. Exactamente dentro dun mes inauguramos a estrada. Ese chamizo que chamades fogar non o vai impedir. Está todo no contrato. Ese chamizo que chamades fogar non o vai impedir. Pero, señor Benny... A súa estrada non pode rodear o edificio. Espera, a ver se atopo algunha saída legal. Xusto. Perfecto. Atopou unha saída? Non, o contrato é perfecto. Todas as cláusulas que hai benefician a min, entendes? Mi madriña. Como dis? Mi madriña, claro. Regalo a miña nai no sitio da casa. Está lle dando un ataque, señor Benny. Un ataque de enxeño. Non sei como sabes que é o aniversario da miña nai e tanto me ten. Se xuntas unha manchea de amigos para que vayan á festa que lle vou a organizar, traslado a estrada e salvo o edificio. Iso está feito, señor Benny. Deamos nomes dos amigos da súa nai e o resto é cousa miña. Genial, pero mamá non ten amigos. Non é unha persoa moi sociable, que se diga. Bos días, señora Emmental. Serás deslinguada. Por iso vostede saiu así. Ei, que non é o meu psiquiatra. Buscad amigos para a festa de mamá ou deixo vola casa como a unha filloa. Arrendou o teatro municipal, pero Osmar, aí caben 10.000 persoas. É o que ten máis aforo de todos. Teño unha idea. Vou chamar un amigo e vou ir vivir con el de aproveitado. Toda a vida. Segundo os meus cálculos, nunca se xuntaron 10.000 persoas en ningún concerto. Boa idea, Bob. Que vos parece se organizamos un concerto na festa da nai de Benny e invitamos a todos? A que é boa idea? Que tocaría para ese queixo rancio? Eu o primeiro. Podo presumir do curso de canto que fixen por internet. Teño talento. Talento! Non me volviches eses cartos. Ti será o meu irmán xemelgo. Diremos que actuamos xuntos desde que éramos fermento na masa da nosa nai. Stevie, quen vai creer iso? Sigue o guión, Bob. O importante é ter estilo e actitude. Grazas, guapa. Chegas no momento xusto. Como di o refrán, ou vales ou non vales. É hora da verdade, moldiño. Non sei, non son máis que un Osmar.
É o sábado que ven, a festa de aniversario da nai de Beni e Emmental. Será a festa do século, pobre do que non vaia. Temos que montar a banda, irmanciño. Para que os saibades, eu sei tocar a guitarra, pero quen vai formar o resto da banda? Osmar. Tranquila, Lucy, o caso é que teño a mellor banda que se pode comprar cos cartos de Osmar. Velaquí están os pósteres da banda. Veña, botádelles unha ollada. Os Blues Broas. Ei, é un nome xeitoso. O folleto está moi ben deseñado. Hai que buscar o xeito de facer a promoción. Dixo Stevie que xa se encargaba el. Alguén necesita menear o pandeiro? Quen quere mover a cintura? Os Blues Broas desatarán un furacán o sábado no Teatro Municipal. Non o perdan. Dá noxo mirar para este coche e ademais a tufa. De onde o sacaches? Cambiéillo polo teu ordenador a un fulano debaixo dunha ponte. É o Broas Móvil. Como? Dis que cambiáchelo o meu ordenador por este mofomóvil? Osmar, ben sabes que non se chama así. En primeiro lugar, eu... Non o pensen máis, por favor, digan todos que sí. Para que me molesto? Sabes unha cousa, Stevie? Estoulle collendo cariño ao coche. Gusta ya a xente. Naturalmente, Moldiño, temos unha misión divina. Guíanos o gran panadeiro. Nada nos vai deter, agás dúas cousas. A que dúas cousas te refires? A primeira é a que estou conducindo cun permiso caducado que comprei en internet. Non, Stevie. E cal é a segunda desas cousas? A segunda aínda é peor. Está a piques de ocorrer. O que? Sei que non lle puxeron freos ao Broas Móvil. Faime caso, home. Se usa o punto de cruce e logo lle dá a volta, queda o corpiño máis bonito que nunca. Guíate por min. Pero... Non me interrompas. Pero é que... Que non me gusta que me interrompan. Que pretende ese prosma? Asustarme? Ai, meu, mira por onde vas. Que non se mova ninguén. Movedevos todos, veña! Ai! ¡Alto! ¡En nome da ciencia! ¡Ai! Solta a señora axiña, canalla. Que, nena? Tomamos un pouco de azucre. Creo que o merezo. Non crees? Avisada a policía! Que me dis, mamá? Viches na túa vida unha festa mellor que esta? Veña, recoñéceo. Que? Que dixeches dunha cesta? Fíxate, aparcamos xusto diante da porta. É o noso día de sorte. Non sei se se poderá aparcar aí. Déixate de lerias, que imos chegar tarde pola túa culpa. Segundo os meus cálculos, o aforo está completo. ¡Ja! E dubidabades de min. En fin, Osmar, se a cousa sae como pensamos, despois igual podes invitar unha amiga túa a tomar un xeado para celebralo. Genial! Que idea tan boa! Está Josie aquí. Ui. Ala, imos levantar a xente dos asentos. Compañeiros, sabedes algunha canción? Que queres dicir? Quero saber que cancións imos tocar. Ostreiro, non ensaiastes antes de actuar no teatro? Vou empezar. Quedaron todos pasmados. Stevie, creo que non todos están pasmados. Moitas grazas,
Grazas a todos por viren. Vexo moitas caras amigas entre o público. Vaya, está o señor McPan e os seus colegas dos Panxos do Inferno. Oxalá puidese darlle as grazas a todos. E está o xefe de policía da cidade con cara de poucos amigos, pero os Blues Bros van iniciar unha xira por 100 cidades de Europa, Australia e outros continentes. Ei, mira, tamén está Josie. Josie! Coñézote. Crees que a Leria te vai librar do perigo? Debeslle unha desculpa ao meu osiño motorista, cara de codia. Hai 10.000 convidados. É a mellor festa da historia, señor Benny. Vai deixar o edificio como está. Ti toleaches ou que? É con diferenza o peor espectáculo que vin na miña vida. O trato era xuntar 10.000 asistentes. Non dixo que o espectáculo tivese que ser bo. Si que toleaches, mamá. Dille a este descerebrado que che pareceu de verdade o espectáculo. O espectáculo encantoume. A banda simplemente é magnífica. Dime como te chamas, mozo. Son Osmar, nai do señor Benny. Que é o que dis? Que vas ter que ir xogar ao tenis despois? Non me extraña que lle gustase o espectáculo. Está xorda como unha tapia. Iso non. Señor Benny, a súa nai quedou encantada. Vale, recoñezo que cumpriste o trato. Faremos unha cousa. Podedes seguir vivindo nese chamizo e eu cambiarei o contrato. Outra cousa máis. Non sei se algún de vós leu esta cláusula, miolos esmiuzados. Se lle gusta o espectáculo a nai do señor Benny, comprométome a traballar no desvío da estrada. Asinado Osmar e Stevie, 2 miolos esmiuzados. Parece mentira que asinase iso. Creo que xa estou vendo a portada da revista Rolling Stone. Os Blues Bros collen a estrada. Estás de acordo comigo, Moldiño? Construtora é mental. Benny é un chapuceiro, pero non é caro. Cala a boca, Stevie. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.